Foi a propia directora xeral de Comercio e Consumo, Sol Vázquez, a encargada de dar a boa nova durante unha visita ao mercado noiés. A Consellería de Economía, Emprego e Industria vende a asinar un convenio plurianual de colaboración co Concello por un importe de uns 500.000 euros, o 50% do custe total das obras, presupostadas n'1 millón de euros. A achega permitirá levar a cabo a tan ansiada remodelación da Praza de Abastos, dotando o inmoble dunha imaxe máis moderna, ao tempo que se reordena o espazo comercial e se mellora a accesibilidade. Unha mellora no aspecto exterior vai a supoñer tamén unha mellora significativa na configuración interior desta instalación, tamén cumplir criterios de accesibilidade porque leva prevista a instalación de un ascensor para deixar conectadas as dúas plantas do edificio. Entendemos que é unha moi boa nova para a localidade, para Noia, porque estamos a falar de un investimento moi significativo que permita de unha vez por todas pois facer esa remodelación integral sin ter que estar facendo pequenas actuacións individuais en distintas convocatorias. A directora xeral de Comercio e Consumo destacou tamén a importancia desta actuación, que permitirá consolidar o mercado noiés como motor do comercio local da vila e parte do seu atractivo turístico. É verdade que Noia, a Praza de Abastos de Noia, pola súa ubicación, polo seu dinamismo, polo número de persoas que están aquí vendendo, pois era unha gran oportunidade de mellora do que é o comercio de proximidade desta vila de Noia. E sabíamos tanto o Concello como a Xunta e, por suposto, os praceiros que había que darlle pois unha oportunidade desde o punto de vista estético, desde o punto de vista das novas configuracións do que son as modernas prazas de abastos, e iso que queremos facer con ese convenio que xa está asinado e xa está, digamos, para poñerse en marcha. A reforma, cuxo proxecto xa está definido dende hai meses, dando resposta ás demandas dos propios praceiros, iniciarase polas fachadas exteriores e pola instalación dun ascensor. A intención é que os traballos se executen por fases para interferir o menos posible na propia actividade do mercado.